Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de xoves, día 12 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se queren, poden seguirnos en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe un día máis falaremosles de festas. Esta fin de semana, xa mañán venres, comenzan as festas do San Antón en Cerceda e tamén o sábado hai ese festival de música rock. Falaremos da comunicación das cachelas do San Xoán, que aínda siguen podendo facelo. Tamén está aberto o prazo para os campamentos de verán. Falaremos do verán saudable que xa comenzou este pasado martes e que se poden seguir anotando. Falaremos de unhas ofertas de prego que urxe cubrir, da apertura do parque acuático que tivo lugar este pasado luns, do campamento digital que organiza o Aula de Informática de Cerceda e tamén se pode ver unha exposición de legos. Falaremos da listaxe definitiva da guardería e tamén recordaremos o que fixemos a semana pasada, esa bonita exposición que ten Blandina Pazos Cambón no bar Xuventude na Silva. Falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola, das axudas á natalidade e da presentación na Silva do libro La Ruta de Eulogio e o novo libro de Ramón Vilar. Por último, no tempo, seguimos para mañán con Tempo Revolto. Como decíamos ao principio, esta fin de semana volve a haber máis actividades festivas e festeiras en Cerceda. En concreto, o sábado hai un festival de música rock chamado O Son do Campiño, música local, música da bisbarra, en Cerceda ao longo de toda a tarde do sábado 14 de xuño no campo, mellor dito, na Avenida do Mesón, en Cerceda, o Son do Campiño. Estarán Peter Selleck, Gen de Beat, o Reverendo Can, Dr. Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa, Ruxe e Cenzar, por ese orden. Todo de xeito gratuito. E tamén son as festas do San Antonio en Cerceda. Esta fin de semana son 3 días de festexos que comenzan xa este venres, é dicir, mañán. Comenzan as festas en Cerceda, mañán venres día 13 con dianas e alboradas. Hai misa solemne na honra ao San Antonio e sesión vermú con disco móvil, así como a noite de mañán hai verbena co grupo Tania Beiras e disco móvil Chocolate co DJ Ferré. Pasado mañán sábado, día 14, hai sesión vermú e pola noite o grupo Bomba e disco móvil Impacto co DJ Sonic. E, por último, o domingo volve a haber festas no San Antonio en Cerceda. Será o domingo 15 con sesión vermú a cargo do dúo Dilema. Estos son, lembren, a estas festas desta próxima fin de semana. Agora falamosles das cachelas do San Xoán porque están aínda a tempo aqueles que queiran facer a comunicación das cachelas do San Xoán, algo imprescindible e necesario para poder despois levar a cabo as fogueiras. En este caso se trata, lembren, xa da celebración do San Xoán, o día 23, noite do 23 ao 24, día festivo en Cerceda. Pois ben, hai de prazo ata o próximo día 20 deste mes de xuño para facer as comunicacións das cachelas do San Xoán. Para elo teñen que ou ben por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando o teléfono do Concello de Medio Ambiente 881 04 67 76. Aí deben indicar o lugar onde se vai a facer a cachela e a persoa responsable. O prazo remata o día 20 de xuño ás 12 do mediodía. No Concello únicamente se recollen as solicitudes para a noite do San Xoán do 23 ao 24. Mais temas, sigue aberto o plazo para anotarse o campamento de verán, donde xa son bastante as persoas anotadas, nenos e nenas. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, unha quenda do 23 de xuño ao 4 de xullo, unha segunda quenda do 7 de xullo ao 18 de xullo, unha terceira quenda do 21 de xullo ao 4 de agosto e unha última quenda do 5 de agosto
o 19 de agosto. O horario é de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, pero lembren que existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros e de 70 no horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a ter merenda a media mañán, visitas tamén ao parque acuático, actividades como cociña, manualidades, etc. En Cerceda será no Centro Cívico e na Polideportiva, mentras que na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. Como decíamos, o prazo para inscribirse vai a estar aberto ata o próximo 16 de xuño. Poden inscribirse se queren no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Falamos agora do verán saudable, porque este pasado martes se puña en marcha unha nova edición do Verán Saudable, unha actividade feita e organizada polo Concello para que as persoas maiores de 18 anos podan e teñan esa posibilidade de ter un verán saudable. Son os martes e os xoves. Comezou xa este pasado martes e serán ata o 4 de setembro, martes e xoves na zona verde do Acevedo, é dicir, entre o Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. O horario é de 8 da tarde a 9, de 8 a 9, martes e xoves. Hai actividades como zumba, aquallín, ximnasia de mantemento, andainas ou xogos tradicionais. O prazo para anotarse aínda continúa aberto por se alguén quere sumarse. O precio é de 13 euros para os adultos de 18 a 65 anos e a partir dos 65 anos o precio sería de 9 euros o mes. Agora, como vimos falando estes últimos informativos, dende o Departamento de Emprego do Concello de Cerceda nos informan de varias ofertas que urxe cubrir con urxencia. Son para camareiro, camareira, para cafetería en Cerceda e tamén servicio de comidas, con xornada completa, salario segundo convenio, non se precisa experiencia e incorporación será inmediata. E tamén para cociñeiro ou cociñeira, para elaboración de menús, para xornada completa, salario segundo convenio, con experiencia e incorporación inmediata. Os interesados poden chamar ao 981 68 50 01 ou, se queren, a través do correo electrónico promocioneconómica@cerceda.es. Este pasado luns abriu o Parque Acuático de Cerceda, unha das grandes atraccións de ocio de Galicia e que vai a estar aberto ata o 7 de setembro. O ano pasado pechou a campaña con un balance de uns 120.000 usuarios pese ao mal tempo que houbo. Este ano esperase que esa cantidade se amplíe amplamente, esperando tamén que o tempo acompañe. As entradas xa se poden adquirir, hai entradas normais, hai tarxetas de regalo, hai descontos, etc. Poden dirixirse directamente a taquilla ou a través da páxina web de Parque Acuático, Aquapar, esa páxina web. En calquera caso, xa estes días está habendo bastante afluencia a tenor especialmente das excursións organizadas por moitos colexios de toda Galicia. En canto ao campamento digital, o Aula CEMIT de Cerceda organiza unha nova edición do campamento digital para nenos de 9 a 13 anos. Este ano contarán con dúas edicións, unha para nenos de 9 a 11 anos e outra de 12 a 13 anos. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade de balde gratuita para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facelas por teléfono no 881 02 51 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. Un campamento digital que se levará a cabo no Aula de Informática no Centro Cívico de Cerceda. E tamén, se queren, poden ver unha bonita exposición de Legos. Expo Lego, xogar, xogar e volta a xogar, se pode ver ata o próximo día 20 de xuño na Biblioteca Municipal de Cerceda, no Aula de Exposicións Xosé Neira Vilas. Está exposta de luns a venres de 3 da tarde a 8, aí se pode visitar. Falamos tamén da listaxe definitiva da Guardería Municipal. Informar a todas as persoas interesadas que deben agora, na segunda quincena do mes de xullo, confirmar e formalizar a matrícula.
En calquera caso, teñen exposto na web municipal ou no taboiro na planta baixa do Concello a listaxe definitiva. Todos aqueles que teñen plazas xa se lles foi comunicada e agora dispoñen de 15 días a partir do 15 ata o 30 para formalizar a matrícula. Ten que ser por la mañán no Concello no rexistro de 9 da mañán a 2 da tarde. Deben de levar a confirmación da matrícula, o contrato asignado que deberán recollelo e asinar previamente no Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello, e tamén un certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas, e por último un DNI das persoas que queiran autorizar para que poidan recoller os menores na escola. Se despois de rematar ese período non formalizaron a matrícula, perderán o dereito á plaza concedida. Agora imos a recordar a entrevista que mantiñamos a semana pasada con Blandina Pazos Cambón, unha veciña do noso Concello da Silva en concreto, que foi durante 40 anos xerente do Bar Xuventude, emigrante tamén en Inglaterra con tan só 16 anos, nai de 2 fillos e xa xubilada, e agora a súa pasión é o arte e as manualidades, completamente autodidacta e reciclando botellas de todo tipo, tellas, etc. Ten toda unha exposición no propio local do Bar Xuventude, que xa está pechado. Aí tamén é o seu tallero, que acude todos os días polas tardes despois de comer para relaxarse e disfrutar das modalidades. Escoitamos un extracto desa conversa que mantiñamos con Blandina. Todas as tardes as paso aquí, e disfruto. Por que che ve? Porque me gusta. E como cando era máis xoven, pois xa me gustaba, pero entonces, como isto era todo de familia, pois montamos o negocio, pero eu sempre, cando tiña unha oportunidade, sempre facía algo. Pintar e decorar, que é a miña ilusión, e así, facer cousas así. Por iso me encontro tan xoven. Moi ben, pois... Porque animo a todas as mulleres de miña edad, e sin ser de miña edad, que fagan algo, que se distraigan, porque é o que se leva nesta vida. E facer unha cousa que che guste. Vale, e aproveitaches ademais, polo que vexo, na súa maioría para reciclar cousas? Todo reciclado, todo reciclado. Hai que reciclar. É a cousa máis bonita que hai, reciclar. Además é un recuerdo. É así. Bueno, pois vemos, dime que hai aquí, porque principalmente son botellas, pero hai máis cousas, non? Bueno, hai platos, hai, eu que sei, de todo, de todo. Botellas, hai muñecas, hai, bueno, de todo. Hai tellas. Hai tellas, eu que sei, xa non o conto. Cantas pezas terás aquí? Pois non as conto. Non as conto porque a mellor ven unha persona, gústame isto, é mellor, pois doulle. Porque eu non o teño para vender, teño para que o día de mañán dicen, este recuerdo é de Blandina. Esa é a cousa máis bonita que a mí me gusta. Deixar algo que a mí me gusta. Ademais de todo o que tes aquí, creo que hai moita xente da Silva, dos alrededores, que ten algo na casa. Sí, todos, case todos. Case todos. É que me gusta decirle a un veciño ou a unha amiga ou eso, que teño moitas amigas e amigos e persoas que es quero tamén, que veñen aquí e dicen, ai, que me gusta isto, pois leva, porque eu fago outro. Ao ter cousas na casa, e ademais aproveito todo o que hai na casa, non tiro nada. E din, pero isto vai para a basura. Non vai para a basura, aproveita de todo, porque é unha cousa de maravilla o que se pode facer. Bueno, canto lle dedicas o día a isto? Bueno, pois despois de comer, en vez de tomar a siesta, pois veño para aquí e non conto tempo. Para min non hai tempo. Divirteste tanto que xa non me entero. Paso horas e horas e horas e non me entero. Se veñen os veciños, se enseñolle, se pasa por aquí, cando estou limpiando eso, a ver, vamos ver, a ver que estás aí, Blandina, a ver que fixeche, a ver que non fixeche. E veñen, sí que veñen, sí. E alguén lle dixo algún día que quería aprender ou que quería saber? Sí, sobre todo os nenos, que a min gustan moito os nenos, pero non podo ensiñar, porque estou retirada, eu non podo facer cursillos. E entonces, ao non facer cursillos, eu teño aquí xa porque me gusta, e entonces, pois, se ven un neno, incluso lle regalo ao neno un detalle, regalei aos nenos do Colegio da Silva unhas botellas para que foran de excursión, e son detalles que a iso a min me gusta. Vostede non fixo cursillos ou sí? Non, nada. Autodidacta? Nada, non fixo un cursillo ningún. Que vamos a ver, é un dicir, a persona que é inteligente non lle fai falta cursillos. E a persona que é curiosa, aprende ela.
Home, hai xente... Hai que ter xeito e arte para isto tamén. Exactamente, pero toda aquela persona que ten un don debe de aproveitalo. E intentalo, polo menos, porque eu antes de ter estas cousas tan bonitas, pois tamén desterrei algunhas. Non che gusta ver facelo, volvelo a facer, pero ten que gustar. É como todas as cousas, ten que gustar. E despois, xa como anécdota económicamente, alguén lle quixo comprar? Normalmente non me gusta vender, porque eu non o teño para iso. Teño máis ben, pero gustame máis dalo que vendelo. Vendelo non me gusta, porque entonces a vas en plan negocio, e eu non vou en plan negocio. Eu vou para que a xente malmire e desfrute do que eu fago. Pois continuamos co informativo, seguimos na Silva porque falamos da ITV de Maquinaria Agrícola que vai a estar na Silva precisamente a finais do mes que ven, do mes de xullo. Se vostede quere pasar a revisión da súa maquinaria agrícola, que sepa que unha unidade móvil da empresa ou da supervisión e control que se encarga delo vai a estar dende o 24 ata o 31 do vindeiro mes de xullo no campo da Feira da Silva. Polas mañáns estarán de 9 a 1:30, pola tarde de 3:15 a 6. O día 24 e 31 só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. Recordámoslles un día máis que o Concello de Cerceda convocou de novo as axudas para natalidade. Son axudas de un pago único de 300 euros que poden acadar todos aqueles que tiveran un fillo ou que tamén por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Teñen de plazo para solicitalo ata o 30 de novembro deste ano no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica. Son un pago de 300 euros por fillo que o Concello outorga para fomento da natalidade. Por último, falámoslles da presentación na Silva mañán venres do libro La Ruta de Eulogio, que vai a ser, como decimos, mañán venres día 13 ás 8 da tarde no local social da Silva, a cargo da súa autora, Sandra Aldao, sobre o crimen de Eulogio Suárez, que precisamente tamén o presenta na Silva porque ten relación coa Silva, especialmente coa farmacia, pero de lo poden enterarse ali mismo mañán venres 13 ás 8 no local social da Silva, presentación do libro sobre o crimen de Eulogio Suárez. E tamén falando de libros, o cercedense Ramón Vilar Landeira está a piques de publicar o seu novo libro, do que xa nos anticipou o nome. O título do libro é Nós estamos ben, non? Esa é o título do que saberemos máis adiante. En canto tempo, mañán venres teremos un paso dunha fronte que deixará chuvia na mitade oeste do territorio a partir do mediodía, aínda que non será importante, non serán chuvias importantes e será un día de transición. Decir que en canto ás temperaturas, pois serán xa máis moderadas, hai un descenso un pouco das máximas, as mínimas mantense en canto ao vento, pois seguirá soplando de componente oeste, con, en este caso, ventos frouxos que poden ser moderados na costa. Unha situación que iría despois cambiando xa na fin de semana. Por o tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.